de que su singularidad debe ser tratada singularmente por la administración municipal. Deberemos acometer el plan estratégico en empresas que tengan garantizada su supervivencia. Es que no me toca a mí acaparar su atención. El protagonismo es de... Por iso, síntome orgulloso de que os candidatos do Partido Popular de Galicia estean dispostos a asumir o Código de Responsabilidade Económica, que, ademais da austeridade e de estabilidade das contas municipais, inclúe a obrigatoriedade de que cada concello conte cunha estrategia. Unha estrategia que, en primeiro lugar, planifique con realismo a economía municipal. Unha estrategia que, en segundo lugar, garanta a efectividade das axudas que se concedan vinculando cada euro que se invista a un beneficio real da sociedade. E unha estrategia, en terceiro lugar, que blinda a prestación dos servizos públicos dos cidadáns a curto, medio e longo prazo. Porque de nada lle serven aos cidadáns gobernos que non saben a onde ir e que se deixan levar polos acontecementos. Coincidirán comigo en que esa continua sensación de improvisación a que nos teñen sometidos os gobernos socialistas non contribúe nin á recuperación nin á confianza. Outras formacións políticas preséntase cun modelo: a improvisación constante do goberno central que se aceptou silambeiramente e mesmo se imitou en concellos como este. O PP, o Partido Popular de Ourense, preséntase co compromiso de estender o realismo e a planificación estratégica que a Unión Europea ten recoñecido na Xunta a todos os concellos galegos. Portaron os cidadáns que mostraron o seu apoio, que os membros deste matrimonio de conveniencia significan de feito participación e, polo tanto, responsabilidade común de todos. Insospitados.